Ola, na clase de hoxe falaremos dos ríos de España, das súas vertentes, de cales son os máis importantes, así que empezamos. Sabemos que é un río? Pois un río é unha corrente continua de auga que nace no monte e desemboca nun mar ou océano. E se esa corrente remata noutro río? Pois a ese río chámaselle afluente do río principal, que é o que vai ao mar. España ten tres vertentes hidrográficas: a vertente atlántica, a vertente cantábrica e a vertente mediterránea. Antes de seguir, repasemos na seguinte imaxe onde están situadas a costa atlántica, a cantábrica e a mediterránea. Nas cores lila e azul atopamos a costa atlántica. Na cor vermella, a costa cantábrica. E por último, na cor amarela, a costa mediterránea. Imos cos ríos da vertente atlántica. Na vertente atlántica están todos os ríos que desembocan no océano Atlántico. Divídense en tres zonas: os ríos galegos, os ríos da Meseta e os ríos andaluces. Os ríos galegos sitúanse nunha zona de clima oceánico, polo tanto, onde chove bastante, e por elo acostuman a ser moi caudalosos. Aínda que hai máis, que veremos na seguinte clase, os ríos galegos máis importantes son o Miño e o seu afluente o Sil, o Tambre e o Ulla. Os ríos da Meseta son os máis longos da Península Ibérica. Destacan pola súa importancia o Douro, o Teixo, o Guadiana e o Guadalquivir. En Andalucía atopamos ríos curtos e de pouco caudal, agás o Guadalquivir,
que comparte percorrido cos ríos da meseta. Outros importantes son o Odiel, o Tinto e o Guadalete. Imos agora cos ríos da vertente cantábrica. Estes ríos son curtos e caudalosos. Podemos clasificalos segundo a comunidade autónoma onde nacen. En Euskadi atopamos os ríos Nerbión, Deva e Bidasoa. En Cantabria están os ríos Besaya e Pas. En Asturias hai 4 ríos que son o Navia, o Narcea, o Nalón e o Sella. E rematamos en Galicia co río Eo. Vamos cos ríos da vertente mediterránea. Nesta vertente mediterránea atopamos ríos moi variados en longitude, curtos e pouco caudalosos, agás o Ebro, que trae moita auga. Outros ríos desta vertente son o Ter, o Llobregat, o Turia, o Xúcar e o Segura. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Levamos toda a clase falando de vertentes hidrográficas. Mais, saberías dicirme que é isto? Unha vertente hidrográfica é o conxunto de ríos cos seus afluentes que desembocan no mesmo mar, océano e incluso en lagos e que acostuman ter características semellantes. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com.
Graciñas.